Os emprendedores non podían ter un mellor espazo para amosar os seus proxectos e traballos que a Praza de España de Pontevedra. Nesta mañá ali tivo lugar a inauguración oficial deste Ponta Pestore, unha cita que reúne a 40 emprendedores das 120 solicitudes recibidas e que contará con preto de 40 actividades vencelladas co mundo do emprendemento, unha maneira única de facer visibles os seus traballos. Pois eu creo que a visibilidade, a promoción do emprendedor, axudalos a testar tamén os produtos e despois a interrelación que teñen entre eles, porque é un espacio de aprendizaxe para eles. Dende a universidade que organiza este evento apostan claramente por esta iniciativa moi importante para todos aqueles que están comezando no mundo empresarial. Convirte a Pontevedra nuns días no centro, no escenario da innovación e da creatividade, do talento dos nosos emprendedores e emprendedoras. Como digo, é unha máis das actividades que fai a universidade no ámbito do emprendemento. E dende o Concello, o alcalde dixo que é todo un orgullo poder colaborar cun evento destas características. E que estamos dando visibilidade na rúa pois, a toda a xente que ten iniciativa, innovadora, que quere traballar, que quere xenerar novos nichos de emprego e eu quero resaltar o feito de que sean todas as administracións, desde o Concello, a Diputación e desde logo co apoio e o impulso da Universidade e do Campus Crea, no? O que está levando adiante todo este proxecto, que é un proxecto pois, novedoso e que ademais ten moito futuro, non? E cada día medra máis e cada día os emprendedores son, temos que elixir, porque hai moita xente que quere estar aquí con nós estes 2 días expoñendo os seus proxectos. Na tamaña sábado 23 de setembro poderán desfrutar desta cuarta edición do Ponta Pestore na Praza de España en Pontevedra.